Moitas grazas a todos e a todas pola súa presenza. Así cunha pinguela de humor estábamos agardando por Xosé Ramón e por Pablo e polo tren que non chegaba, entón agora xa podemos empezar. Digo grazas a todos e a todas e grazas ao presidente da Xunta de Galicia que un ano máis nos acompaña neste día. E gracias ás autoridades, presidente do Parlamento de Galicia, conselleiro de Cultura, Educación e Universidade, abogada xeral do Estado, secretario xeral de Cultura, secretario xeral de Política Lingüística, reitor da Universidade de Santiago de Compostela e representantes das outras dúas universidades, portavoces dos grupos parlamentarios do Partido Popular de Galicia, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista de Galicia PSOE, representación do Concello de Santiago de Compostela e dos grupos municipais do PSDG, PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular, vicepresidente da Diputación Provincial de Ourense, representacións da Academia de Belas Artes, da Academia de Farmacia, da Fundación Penzol, da Fundación Otero Pedrallo. Non sei se esquezo a alguén e se esquezo non é a mantenta e pido disculpas. Grazas tamén aos señores académicos e señoras académicas aquí presentes e un saúdo a todos os que nos seguen por streaming a través do portal da academia.gal. Tamén a Compañía da Radio Televisión de Galicia que recolle o noso sinal para a retransmisión e os medios de comunicación que nos acompañan e axudan a difundir este acto. E deixo para o final, con toda a nosa admiración e cariño, unha referencia e un saúdo moi especial para a familia do profesor Ricardo Carballo Calero. Don Ricardo, que tamén está connosco, e os que agradecemos moito a súa presenza, a súa filla María Victoria Carballo Calero Ramos e os seus netos que acaban de chegar, Xosé Ramón e Pablo Fernández Carballo Calero. Queridas amigas, queridos amigos, este pleno ten un carácter extraordinario. Estaba programado inicialmente para a cidade de Ferrol, cidade natal de don Ricardo, a quen a Real Academia Galega dedicou e dedica este ano o Día das Letras. Non puido ser o 17 de maio, daquela en pleno confinamento da pandemia tivemos que conformarnos cun acto simbólico ao pé da súa casa na Carreira del Conde. Tampouco pudemos celebrar o 31 de outubro, polas mesmas razóns, data do aniversario do profesor, que cumpriría agora 110 anos, nin hoxe tampouco foi posible en Ferrol, segundo nos informou o Concello. Agradecemos, pois, moi de corazón que unha vez máis a Minerva Compostelana nos acolla. Non queríamos concluir o ano sen unha celebración destas características que tradicionalmente é o acto central da vida académica arredor das letras galegas. Esta é unha das casas de don Ricardo e de moitos de nós. Santiago de Compostela, igual que Lugo e Ferrol, é unha cidade fundamental para entender a biografía e a obra do profesor Carballo Calero. Nestas aulas, nesta mesma facultade, a antiga Facultade de Filosofía e Letras, cursou os seus estudos universitarios na mocidade e impartiu docencia dende a Cátedra de Lingüística e Literatura Galegas. Esta é unha sesión plenaria, extraordinaria e pública da Real Academia Galega e, por tanto, ten un protocolo moi concreto. Así se desenvolve todos os anos. Non hai outra intervención que non sexa dentro do pleno, que non sexa dos académicos. Iniciamos aquel logo a sesión solicitando do señor secretario a lectura da acta na que se proclama o Día das Letras Galegas do ano 2020 para o profesor Ricardo Carballo Calero. Señor secretario. Moitas grazas, señor presidente. Bo día. Enrique Monteagudo, secretario da Real Academia Galega, certifica que en sesión ordinaria celebrada polo pleno desta corporación o día 22 de xuño de 2019 se adoptou o acordo de dedicar o Día das Letras Galegas do ano 2020 a Ricardo Carballo Calero. E para que así conste, expido a presente certificación na cidade da Coruña o 12 de decembro de 2020. De seguido procederemos ás intervencións académicas arredor da obra e a significación da figura do homenaxeado. Tiñamos previstas 4 intervencións que se publicarán no boletín da Real Academia Galega xunto cos traballos
que se desenvolveron no pasado mes de outubro nas 4 xornadas do simposio a cargo de especialistas. Unha indisposición de última hora impide a presenza entre nós do profesor Alonso Montero, que disculpa a súa ausencia. Mais contamos coas intervencións dos académicos Margarita Ledo Andión, Ramón Villares Paz e Francisco Fernández Rey. Ten a palabra, en primeiro lugar, a académica dona Margarita Ledo Andión, que falará de Ricardo Carballo Calero entre a soidade e o fascinio. Dona Margarita. Presidente da Real Academia Galega, señores e señoras académicas, amigos e amigas que nos reunimos para celebrarmos unha figura fonte para o coñecemento e a defensa da cultura e da lingua galega. Escrever é entrar na solidao onde o fascinio ameaza. É renderse ao risco de ausencia do tempo, onde reine o recomezo eterno. É pasar do eu ao ele, para que o que acontece comigo non aconteza con ninguén. Maurice Blanchot, L'Espace littéraire, en traducción do meu colega, profesor da Universidade de Coimbra, cinéfilo e lloixiano, Abilio Hernández. 3 liñas apenas esta cita, para distinguir o percurso que iniciamos pola obra poética de Ricardo Carballo Calero, por ese gesto de escrever entre a solitude e o fascinio que é en sí propio emancipatorio. Guíannos os ecos das súas lectoras modelo, Pilar Pallarés, García Negro, Carmen Blanco, ou Salinas Portugal, Enrique Rabuñal, Fernández Mirás, Claudio Rodríguez Fer, que tiran para a tona, o dicir deste último, unha obra coa marca da trascendencia, do erotismo, da cultura cando o devalo da historia para o mito, sinais que convidan a observar en toda a súa produción poética. Produción, cálculo, plan, dominio do resultado, do artificio, do universo simbólico dende a seducción como estrategia e a emoción desa señardade na que o desexo abeira. Non, xamais soportarei que entres na miña mísera casa. Abóndame con reproducir a túa imaxe, con embellecer como a un insensato a pensar en ti. Quen isto di, en apuntamentos para ser destruídos, é un autor que algures se lle semella e que tamén nos guía, François René de Chateaubriand. A poesía de Carballo Calero insírese na vanguarda galega, ilumínase con pegadas do simbolismo e escurece no desasosego existencial que atinxe a xeración da posguerra, aprende nos Pallarés, quen o une ca poesía dos 80, quizáis polo tratamento intensivo do corpo feminino, mentres o confronto coa norma fai que o poeta non poido, citoa, fruir da existencia polo peso da razón e procure encubrirse ora no sarcasmo, ora en diferentes voces poéticas. Un Carballo, en fin, a definir a súa obra como poesía de existencia, a través dun século que para ele e para nós fendeu moi cedo, en 1936, deixando morte, persecución e silencio. E vela aí a memoria como reificación da experiencia. Os meus pais, no pequeno Ferrol dos tempos da Guerra Europea e o posguerra inmediato, acudían sistematicamente ao Teatro Jofre. Hoxe, nun tempo de medido e calculado caos, o Jofre tería ser o escenario onde recuperar aqueles versos que un tempo só vixiancia, censura e impostura borraban. Acolles este outro lugar de seu o Paraninfo da Universidade de Santiago de Compostela. Na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falaren na lingua en que insultados fomos e xulgados réprobos, e na cual foi estendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro. O máis íntimo da miña personalidade está reflexada na poesía de Clara, e con esta doa adentrámonos nas marcas dunha paisaxe que puntuamos coa muller, fatal ou divina, coa soidade que debala na arela de eterna renacenza, coa fábula cuya función é luir na verdade do real para que erga bo, en pasar do eu ao ele coa arte de cativar como mecánica de descubrimento, tal vez de desdobramento, e no temor por sobordar o pudor branco, por esgazar os veos que o mito ou o soño liberan. Para situar esta miña proposta á volta do persoeiro poeta que nos convoca nas Letras Galegas 2020, fágome acompañar por un autor de meu,
polo Barces por fragmentos dun discurso amoroso que me sitúan na sospeita e na experiencia de ler Carballo Calero como un Werther que agarda a se prendar dunha imaxe mentras a perda e o desasosego amoroso van envolvendo nun veo. E por aquel autor oteriano, o demandito Chateaubriand, que nes outros fragmentos, para o caso autobiográficos Amor e Vellez, sobre a súa turbulenta vida afectiva, entréganos a versión masculina e cristiá de Safo ou de Fedra, como a él nos entrega Isolda ou Helena. Partimos deste xeito do corpo feminino como un material que o subxuga e que, cando devén en silencio, non dito como síntoma, configura o celme da poética. Tal ese Werther que se exilia da imaxe da amada, unha obra na que Carballo Calero tensa ao máximo esta experiencia é futuro condicional. Saberás entón que te amei cando xa non te ame, mentras arda no lume teu, tereino oculto. Volve ser Barces quen bota a man de Freud para aluir nese estado no que, cito, a paixón de amor é un delirio, mas o delirio non é extraño. Toda a xente fala dele, tornándose doravante moderado. O que é enigmático é a perda do delirio. Éntrase en que? Reflicte o estructuralista francés. Éntrase no do real, no loito de amor que se desliza para a outredade, no desasosego que chega até Tristán. Ela nunca foi túa, ela é só de si mesma. Unha e outra vez, Isolda como deusa e a ficción como arma poética. Recollo así a luva de Rodríguez Fera a propósito da influencia latente do cinema na poesía de Don Ricardo, máis alá da consciencia mellor do autor, como acontece por outra banda en calquera proceso creativo onde ese momento de graza adoito emerxe como froito do azar sen que os camiños que se seguiu se poidan explicar. Esculco deste xeito os modos de encubrimento de que falan as estudosas, os modos de substitución do vivido polo desexado, da arte que nos acude no delirio. Vou así cara aqueles poemas nos que a mise-en-scène é a cerna, onde o eu só o ancello pesoano de ser tudo de todas as maneiras e asemade o ele. Un ele a senlear nos espellos que reflicten Lilith ou describen Xenebra, onde o poema é a pantalla como barreira e é, ao mesmo tempo, a porta de entrada para un film de suspense en este home que se despide da vida. E o practicante, e os cirurxiáns, e o director, e todos son sorrisos. E unha noite na habitación, e el finxindo dormir, e ela a facer que dorme. E ao día seguinte o capelán sorrindo, e a confesión sorrindo como unha conversa. E collido do brazo dela, baixar polo seu pé ao quirófano, e o quirófano. Onde o ele é o eu, que se nos narra en 1977 con ton de comedia de enredo en O canto de Tristán. Tristán, con gravata de cristal, unha noiva ao seu noivo eu conducía, e seo de faldra máis ben curta, nada medieval, nada romántica, de ollos pouco anxos, de boca pouco pomba, de peitos máis ben soltos, e o poema, unha secuencia narrada en 3 actos, fai previsible esta fin dun guión convencional. Ao día seguinte, ela vestiuse tranquilamente, e colleume tranquilamente do brazo, e proseguiu a viaxe tranquilamente. Marco esperábanos tranquilamente na estación, e ela presentoume tranquilamente a él e casou con él tranquilamente. Retorno agora ás outras figuras de muller que o escritor pensa, esculca e expresa dende o ollar occidental co prisma dos valores incorporados dende a noite dos tempos. Esa muller construída para ser mirada, para ser posuída, para ser gozada, pel branca, silueta grácil e Roma, tacto dondo. Mentres o poeta Barón peneira nos sinais que identifican polo seu modo de actuar a frívola, a volúvel, a sensual. Porén, no contracampo emerxen 1986 as cantigas de Amigo e outros poemas, onde é ela quen mira, onde ela é o suxeito da fala, a voz que o autor non domina. Amigo tal vez é plural e intermitente, fragmentario e efémero, e eu son eterna e múltiple, moribunda e incólume, fumando as horas de violento pulso, batendo os meus calcañares, as illargas da vida, galopo contra ti ou fúxote cantando. A muller, un suxeito de fala co corpo como acontecemento, como aparición disruptiva. Mentres eu conducía o meu carro pola cidade en sombras, ti puxeste a tua man esquerda no meu xoello direito e eu chameite atrevido, mirando para ti os meus ollos brillantes con oblicua malicia. Unha fala que creva normas que anticipa con Helena cando regresa a Esparta. A gorxa do tempo engolirá Troia e os 10 anos adúlteros.
purificada polo esquecimento, me non pesa o corazón. Segura, calco con pé de marbre o pazo natal. Mas cando o poeta usa a súa voz, a visión da muller retorna aos praceres do imaginario, ali onde, outra volta, Barces, cada figura estala, vibra sosiña como son despedido de toda a melodía. Demetrio en soños posuiu crisis, e desperto non quixo posuíla. Asín eu renuncio sen saudade nen dor a viver nada máis, pois xa todo o soñei. No profesor Carballo Calero, no erudito que adoita demorar en motivos que devalan dos textos bíblicos ou das lendas artúricas, xermánicas, gregas, sobrancea unha poética da palabra en sí, tal e como apunta Todorov, unha palabra ricaz, mórbida, culta, que por veces se redime no obxecto que describe para que esa dualidade que lle fai compaña, a razón por sobre as marcas da existencia, do desexo, do descubrimento e da sedución, sanden a ferida. O século que andou púxolle diante os ollos un film, Chapáyev, o guerrilleiro roxo, 1934, recorrente en Escorpio, e nas actividades do Batallón do Talento da División Lister, e rematou para el con outro ruso, neste caso nun soneto de 1987 que lle pon nas mans a Rodríguez Fer, cuxo último verso lamenta, con aquela ironía, non estar no lugar do amante de Brigitte Bardot e máis de Jane Fonda por orde de aparición. Coa morte ben pode deitarse quen con Brigitte e con Jane antes o fixo, que iso foi vida e morte foi tamén. Non todos poden ser Roger Badén. Porque lendo Carballo Calero tan denso en referencias, por veces choutan estas ligazós inagardadas. No meu caso foi o Werther que di nunca me apaixono se non o tiver desexado. O Werther para quen o amor a primeira vista é o pretérito perfeito, como nestes versos de Don Ricardo. Ti és dese mundo, eu son daquel. Como nos atopamos? Un intre só, somente un intre. E máis adiante, un intre no que se concentrou a selvaxe dozura do universo, no bater subitáneo, brado mudo de triunfo agonizante, felicidade de tan alta voz que non se pode ouvir. E o pretérito imperfeito é o que terma da melancolía. Cuidei asirte para te reter, asín a túa camisa e esgasouse cando tú, rindo, remontaste o voo con as túas invisíveis asas de deusa, deixándome nas maus un farrapo tan só de eternidade. Un Werther que se enmascara e asexa dentro fora de campo até que xurde ela. A espreita na terraza do café veuna saír rodeada das persoas que constituían o seu contorno xurídico, o seu límite legal. Non acusaba alteración algunha no semblante, falaba e ría con naturalidade, necesaria e suficiente, e de súbito veuno. E aproxímome a fin desta miña leitura que engarcei no ronsel dos compilatorios pretérito imperfeito e futuro condicional canda reticencias. Fíxeno termando da variante ortográfica sempre inacabada que escolleu e experimentou como toma de posición, cunha doa que aquece na man dese escribir para sí maila fusión coa escrita como posibilidade cando o non dicíbel, o cárcere, a vida, a súa vixiancia, a eternidade ou a despedida lúen na fábula que aloumiña o pesimismo e a sabiduría de quen mira. No alto do bosque está o meu eremitorio. Chegaste cando o ceo de outono agoiraba neve. Un camiño perdido conducírate a min. O inverno nevou fora, mentras dentro alapeaba o ledo verán. Ficaste prisioneira. A neve borrou os camiños, non saberías regresar. Treite ao pé de min mentras o inverno reine. Sei que te marcharás na primavera cando o deshielo abra de novos vieiros. Mais teño a esperanza de que non te verei ir. Son xa moi vello e morrerei antes que poidas cruzar o Sarego. Pecharás mos ollos coas túas dondas mans e cando o sol endurece o chan, iraste sobre os teus pés lixeiros como as horas. Mais eu non te verei marchar, a dormir para sempre de ollos choídos, a soñar que estás aínda, que estás sempre ao pé de min, no alto do bosque, no meu eremitorio, mentres fora cae, día tras día, ano tras ano, vida tras vida, a neve que borrou os camiños e che impede partir. Nada nel, en Ricardo Carballo Calero, é-nos alleo, dixen.
Moitas gracias, profesora Margarita Ledo Andión, por esta viaxe pola lírica, pola poesía de don Ricardo, que ten moito de, como pudemos comprobar, casi de viaxe biográfica. A continuación ten a palabra o profesor historiador don Ramón Villares Paz, que titulou a súa intervención Trazos dun galeguista e profesor. Señor presidente da Real Academia, señor presidente da Xunta de Galicia, académicas e académicos, autoridades, familia de Ricardo Carballo Calero, miñas donas e meus señores, debo empezar por agradecer á Academia que me encomendase intervir neste acto do Día das Letras Galegas, que, como se sabe, está dedicado ao profesor, escritor, investigador Ricardo Carballo Calero, do que eu vou trazar unha moi simple visión, os pequenos trazos da súa biografía vinculada ás tres cidades nas que máis amou e que máis viviu. Pero antes de falar desto, debo decir que a súa figura, a figura de Carballo Calero, representa non só unha figura individual, sino tamén o mellor da cultura galega do século XX, a protagonizada por unha xeración excepcional, filla intelectual do Grupo Nós e formada na eclosión creadora, cultural e política representada polo Seminario de Estudos Galegos, pola novísima Facultade de Letras da Universidade de Compostela e polo abrente político da Segunda República. A xeración do 36, como de Cote lle chamaban, entre eles Luís Ioane, que era da mesma quinta que o noso homenaxeado. A súa vida, como se sabe, vai de 1910 a 1990. Unha biografía de 80 anos que cadra case perfeitamente cos límites do curto século XX, en expresión do Erich Hobsbawm, entre a Guerra do 14 e a creba do Muro de Berlín de 1989. Como seus coetáneos, Carballo tivo a ilusión da mocidade e a confianza no futuro que tiña a sociedade europea entre guerras. El viveu tamén tempos de compromisos políticos e mesmo de extremos, como di Hobsbawm. El padeceu os tempos de chumbo da posguerra franquista, de resistencia calada, antes de encabezar o proxecto pedagóxico e cultural do Colexio Fingoi, ata que 15 anos despois regresou ao lar materno da universidade onde se formara. Un regreso sen odio, pero era tamén todo un triunfo, fronte á súa biografía maltratada e fronte a outros potenciais concorrentes. E el tivo fortuna de colocar o íncipit dunha cadeira coa que soñaron tantos galeguistas da súa quinta, os estudos de lingua e literatura galega, brevemente desempeñados por Saiz Armesto en Madrid, pero nunca na Universidade Galega. Desde esta perspectiva, como dixen antes, vou reparar en tres trazos da biografía de Carballo a través dun fío condutor que cosa a súa obra, pero tamén a súa executoria vital. Os espazos urbanos nos que el botou tempadas decisivas. Ferrol como cidade natal, Compostela como lugar de formación na mocidade e de retorno na madurez e senectude, e, en terceiro lugar, pero non menos importante, Lugo, como un fecundo paréntese entre a noite de pedra dos primeiros anos de posguerra e unha peculiar e particular alba de gloria que comezará a ver unha vez chegado de segundas a Compostela. Insisto no peso das cidades para definir a Carballo, pero tamén a aquela xeración, porque esta xeración foi na historia da cultura galega contemporánea a primeira de extracción urbana, como se narra moito ben no romance de Valar de Otero Pedrallo. O protagonista, Martiño de Umbría, como seus amigos e amigas, era de extracción urbana e de sentimento europeísta por ser galego. Como era estudante que non paraba en pousadas troianas e que quería responder á pregunta esencial: para que son bo? Ese de Umbría representa toda unha xeración, aquela a que pertenceu o profesor Carballo e tantos outros que abandonaron agonías egotistas e decidiron educarse para ser úteis á súa terra. Nacer en Ferrol en 1910 tivo algo de alborada xeracional. Naquel Ferrol vello e novo, industrial, operario, militar, civil, foi onde naceu Carballo, que cadrou na súa infancia con outros nenos que chegarían a ser figuras destacadas no campo das letras e das artes. El abondará a citar os seus nomes:
Gonzalo Torrente Ballester, que naquela altura era de Serantes, máis ben que de Ferrol, Santiago Montero Díaz, Ernesto Pérez de Guerra, logo Guerra da Cal, ou Xosé Rubia Barcia, neste caso de Mugardos. Todos eles nados entre 1910 e 1914, e todos eles tocados fortemente polas musas. E canda a eles, Carballo. 2 deles fixeron a guerra no bando franquista e 3 no republicano con desigual futuro. Guerra e Rubia colleron un camiño do exilio americano e Carballo ficou no exilio interior. En Ferrol, cursa Carballo os seus estudos primarios e secundarios. En Ferrol pronunciou a súa primeira conferencia, As ideas comunistas na República de Platón, nos locais do celebrado Centro Obreiro de Cultura. A cidade departamental retornou despois de acabar os estudos universitarios e dali saiu para facer as oposicións a profesor de secundaria, ou chamado cursillista, no Madrid de 1936, como faría o seu coterráneo Rubia Barcia, neste caso como filólogo semítico procedente de Granada. E a Ferrol retornou 5 anos despois, feita a guerra como teniente de intendencia en campaña, no exército do sur, Valencia e Andalucía, sen deixar de ser un militante do Partido Galeguista. E a Ferrol chegou con 2 anos de cárcel ao lombo e a marca de ser un depurado por razóns políticas e ideolóxicas. En réxime de liberdade condicional, debía sobrevivir como profesor de academias ou dando clases particulares, como fiel perseguidor de la desventura, segundo lle di a Fernández del Riego en carta escrita desde o cárcere de Jaén. Naqueles tempos de chumbo, lembraría o seu alumno Fernando Pérez Barreiro, Carballo era o máis interesante dos inhabilitados, porque as súas clases eran moi especiais, serias e rigorosas, nas que falaba de historia do pensamento, citaba nomes maiores da cultura europea, como Hegel, Marx ou Spengler, e abría horizontes para escolantes afeitos a seguir docencias rotineiras. Discreto, non falaba nunca da súa peripecia da guerra nin do seu pasado galeguista, pero nas súas seccións ese pasado estaba ben presente, como o mostra que co seu amigo Francisco Usero convidaran a Otero Pedraio a dar unha conferencia en Ferrol, que tivo unha fonda resonancia galeguista. Era o enlace cos tempos da preguerra a través do seu mestre máis querido, aquel príncipe de Aquitania que moraba en Trasalba. Deixemos a Carballo ás portas do novo destino que lle esperaba en Lugo e voltemos á cidade que tanto marcou académica e politicamente, que é Santiago de Compostela. A esta cidade chega no outono de 1926, con apenas 15 anos, con ares de home maduro, con chapeu fateado. Ben fateado. Desta primeira estadía en Compostela ficarán na súa alforxa algunhas alfaias que o marcarán de por vida. 2 licenciaturas universitarias, unha trama de amizades e de afectos cos moitos dumbríes que por Compostela andaban e que inmortalizou Seoane en algúns dos seus deseños. É unha intensa socialización no galeguismo cultural e político nun tempo no que a cidade de Compostela, coa universidade, coa creación dos seminarios de estudos galegos, como xa dixen antes, viviu unha primavera cultural e política. Lembra Lois Tobío, nas súas décadas de TL, que naquela altura chegaron de Ferrol 2 rapaces que traían na fronte o sinal dos escolleitos, Ricardo Carballo Calero e Santiago Montero Díaz. Este aínda algo máis novo que el. O rapaz que era Carballo, serio, metódico e activo, de contado entrou a traballar no Seminario de Estudos Galegos, onde foi levado por Martínez López. O compromiso co seminario foi inmediato e constante, do que fixo un fogar, un casino. Naquel fogar e nas xeiras de estudo polas terras galegas formouse o Carballo como intelectual e como político galeguista, sendo un dos redactores tamén do moi precoz anteproxecto de Estatuto de Autonomía de 1931 de orientación, como se sabe, federalista. Como escolante universitario, tivo un notable protagonismo no asociacionismo estudiantil, foi mesmo presidente da FUE, advogando sempre pola galeguización da universidade e a súa democratización que encarnaba naquela altura o novo reitor Alexandre Rodríguez Cadarso. Así se pode ver no seu libro La fuerza pública na Universidade de Santiago e, sobre todo, nun discurso que pronunciou na inauguración do curso académico en outono de 1930, cando apenas tiña 20 anos, no que di: en esta hora jubilosa, en que parece que los pueblos que integran el Estado español acusan con más relieve que nunca su afán de personalidad y su ansia de vida propia, la clase escolar gallega auténtica cree cumplir un deber ineludible y solicitando por mi boca
la galleguización de la universidad. Carballo saiu, por tanto, de Compostela cunha rexa conciencia galeguista e un dos seus traballos máis sinalados foi reorganizar o grupo galeguista da cidade de Ferrol, onde se asentou de novo a partir de 1932 nunha cidade que, en expresión del mesmo, debería deixar de ser colonia castrense de Castela, Ulster e Gibraltar galego. Así estaba Ferrol, na súa opinión, en 1932. Darei cabo estes trazos sobre Carballo camiñando cara aos anos 50, chegando canda ela a terceira das cidades que marcou a súa biografía. Lugo, cidade onde comeza a traballar no outono de 1950. Naquela cidade que non lle era descoñecida por razóns familiares e por contactos políticos, botou 15 anos moi fecundos na súa vida profesional, como docente e como membro importante do grupo de resistencia cultural formado alrededor da editorial Galaxia. A súa chegada a Lugo foi obra de Antonio Fernández López, máis coñecido como Antón de Marcos, quen o convida para dirixir un centro educativo onde formar con novos criterios pedagóxicos rapaces da cidade, no que sería, en palabras de Carballo Calero, un colexio experimental. E eu podría engadir un colexio que tiña algúns modos ou ares do institucionismo da tradición de Giner de los Ríos. A chamada de Fingoi cadraba ben coa situación persoal de Carballo, pero tamén co ambiente galeguista que rodeaba aquel proxecto. Ali se ocupou de botar a andar o centro, con xornadas de traballo de 11 horas, pero con traballo todo, Fingoi acabou por ser esencial na súa biografía de profesor e, sobre todo, de investigador. Do ostracismo de Ferrol pasou a ser un daqueles heróis calados que Luis Seoane encontra cando chega desde Buenos Aires en 1960. Seoane falla unha visita de 2 días ao Colexio Fingoi e logo, cheo de saudades, ao pouco de retornar a Buenos Aires, escríbelle e dille: «Fuches a primeira persoa amiga de sempre que eu vin en Galicia, e se denantes tiña por ti amistade e admiración, unha e outra renováronse nos 2 días que pasei en Lugo contigo». Da estadía de Carballo en Fingoi ficaron fondas pegadas nos estudantes que por aí pasaran os seus compañeros de profesorado, pero tal vez o máis relevante para Carballo foi que este traslado a Lugo coincideu coa fundación da Editorial Galaxia e a aposta dos galeguistas do interior polo rexurdimento cultural, no que Carballo, a xuízo de Piñeiro, dito xa no decembro de 1949, volverá a ocupar o posto que lle corresponde. A obra de investigación que fixo nos tempos de Fingoi consolidou a súa biografía intelectual. Ali escribe a historia da literatura galega contemporánea, que, en certo modo, é un resultado da súa tese doutoral presentada na Universidade Central en 1954, e con este libro, a historia da literatura galega, consolida, alén dos textos de creación anteriores e posteriores, o autor na República das Letras Galegas, sendo, ademais, un dos primeiros do Grupo Galaxia que ingresou na Real Academia Galega. Acabo recordando que ben sabido que en 1965 Carballo cambia de cidade, cambia de ocupación, permite isto retornar a Santiago de Compostela e a universidade onde se formara. Esta universidade, como se sabe, adoptou en 1965 o acordo de introducir as materias de lingua e literatura galegas na recén creada sección de linguas románicas. O decano da facultade, Abelardo Moralejo, chamou o seu vello conocido dos anos 30 para encomendarlle aquela tarea. Malas as dificultades iniciais, materiais e tamén familiares, a decisión de Carballo foi inmediata. Aceptar o traslado a Compostela, onde acadaría a condición de catedrático da materia, en 1972, á mesma idade que o seu mestre Otero Pedraio tiña chegado á de xeografía 20 anos antes. Con esta chamada, tivo a oportunidade de volver ás rúas que moito tripei, di el, nos anos de escolante universitario, que en daquela retornaba a Compostela era persoa algo diferente da que a abandonara 20 anos antes, no que se refira a súa non militancia política partidista, pero era a mesma no rigor intelectual, no compromiso coa lingua e coa cultura galega, e na convicción de que se en 1932 Ferrol debía ser rescatado da condición de colonia de Castela, algo semellante había que facer coa Galicia na conxuntura do tardo franquismo e da transición á democracia e á autonomía. Naquel percurso biográfico padeceu tamén sin sabores e rupturas con vellas amizades e asistiu a polémicas moi destemperadas. Pero a imaxe máis sólida que fica de Carballo Calero é, emprego outra vez palabras de Lois Tobío, a dun mestre da nosa cultura, non só no eido da filoloxía, en que sobranceaba, senón, engade Tobío, tamén como poeta,
como novelista, como historiador e como crítico. Todo isto é moito máis Carballo Calero. Mais nada, moitas gracias. Grazas, profesor Villares, e grazas aos tres polo esforzo de concreción e de tempo ao que nos impoñen tamén as circunstancias para non alongar a sesión máis alá do recomendado. Cando a Real Academia Galega decidiu escoller a figura de Ricardo Carballo Calero para dedicar o Día das Letras Galegas deste ano, estaba tamén homenaxeando, recoñecendo pois a historia desa resistencia galeguista a que o profesor Villares fixo referencia, que un pouco tamén a crónica dos avalos e devalos do século XX. Ten agora a palabra para finalizar as intervencións o académico Francisco Fernández Rey, que titulou a súa exposición Ricardo Carballo Calero, profesor e lingüista. Señor presidente da Academia, señoras e señores académicos, familia Carballo Calero Ramos, autoridades, amigas e amigos. Estudei a licenciatura de Filosofía e Letras, sección Románicas Español, xusto neste andar do edificio da Universidade de Santiago, en que hoxe a Academia honra a don Ricardo, como lle chamábamos os alumnos e alumnas. E en aulas deste mesmo andar, entre o 71 e o 74, asistín ás súas clases de Lingua Galega de terceiro, Literatura galaico-portuguesa medieval de cuarto e Literatura galega moderna de quinto. Con 18 anos, por primeira vez na miña vida, ia poder recibir clases da lingua e na lingua que falara desde miniño. Antes de matricularme, eu xa coñecía a gramática de don Ricardo, sabía do seu método pedagóxico e tamén sabía que controlaba a asistencia ás aulas. Preparaba con rigor cada clase para que as materias optativas que impartía tivesen a maior dignidade posible, e a bofé que o conseguiu. Das aulas de literatura moderna conservo unha lembranza inmellorable. Esgotárase a primeira edición da súa Historia da literatura galega contemporánea e non aparecera a segunda, pero tiñamos para nós o protagonista do maior esforzo de sistematización da literatura galega. Lembro, aínda agora, o excelente tratamento da biografía e da obra de Rosalía e tamén a paixón o explicar figuras da nación do século XX que moito tratara e admirara, como Cabanillas, Pedrallo ou Castelao. Xa non era para min o profesor tan distante dos cursos anteriores. Tiñamos obras de lectura obrigatoria e un traballo individual do que el facía un continuo seguimento. A min mandárame estudar a vida nas aldeas de Berres, Laza e Vilar de Bos, en textos literarios de García Barros, Alonso Obregón e Silvio Santiago. Conservo a penúltima versión deste traballo con anotacións súas e a súa asignatura. A versión final mandoulla del Riego para publicarlo en Grial. Nos luminosos corredores deste primeiro andar, da bella Facultade de Filosofía e Letras, cruceime e saudei un boquiñón de veces aquel home tan serio de andar solemne. Un día achegouse a min e deume os parabéns polo ter a cualificación máxima na súa materia de literatura moderna, xesto que moito me sorprendeu e moito me alegrou. Semanas despois formou parte do Tribunal da miña memoria de licenciatura e cando defendín a tese de doutoramento tiven a honra de que a xulgase nun tribunal que presidiu Alonso Zamora Vicente. Como dixen, admiraba moito a Ramón Cabanillas, que quería que o considerase sempre como un discípulo, como un fillo.
Cando esta academia, no 76, lle dedicou o Día das Letras ao poeta cambadés, encargoulle a don Ricardo unha escolma poética. Ese ano, na cátedra, el publicou as sagas de Na noite estrelecida e planificou un libro de homenaxe da Universidade de Santiago para Cabanillas. E como sabía que eu era da vila natal do poeta, pediume, a través de Constantino García, unha colaboración. Foi unha inmensa honra participar nesa homenaxe da Universidade, que se abre coa edición de cartas que o poeta lle mandara a don Ricardo desde Madrid, de Lugo, de Cambados, e que se fecha cun longo traballo meu sobre a lingua e a situación social do galego na viliña de Fefiñáns, onde naceramos Cabanillas e máis eu. No primeiro semestre do 77 coincidimos nalgún dos seminarios das bases para a unificación das normas lingüísticas do galego, o maior esforzo e o máis plural intento normativo da década dos 70. Nunha crítica positiva que fixo desas bases que promovera o Instituto da Lingua Galega, definiunas Carballo como documento conciliador. Despois, saudámonos na rúa ou na librería Couceiro, nunha xeira en que ele e eu defendíamos posicións totalmente contrapostas sobre que é hoxe o galego verbo do portugués. Nos anos 80, só lembro falar con el en dúas ocasións, e ben distintas. A primeira, o 23 de febreiro do 81, nun corredor da Facultade de Filoloxía de Mazarelos, cando o coronel Tejero acababa de asaltar o Congreso dos Diputados. Soube do tejerazo por el. A finais dos 80, cando andaba a loitar cun cancro, eu sabía do seu estado por Carme García Rodríguez, que fora colaboradora súa na cátedra. En xaneiro do 90, Carmen contoume que estaba moi mal de saúde e moi doído coa atitude dos seus irmáns galeguistas, polo que me propuxo irmolo visitar. Como eu non tiña absolutamente ninguna relación persoal con el, nin coa familia, a desculpa que se me ocorreu foi ir visitalo para invitalo a participar na homenaxe a Constantino García que eu estaba coorganizando como director do Departamento de Filoloxía Galega desta universidade. Sempre resultaron cordiais as relacións entre o primeiro director do ILGA e don Ricardo, que fora o tamén primeiro secretario do padroado do Instituto e, ademais, o seu subdirector do 72 ao 78. Por outra parte, don Ricardo respondera o discurso de ingreso de don Constantino nesta academia. Foramos visitalo o mesmo día en que Fraga Iribarne chorara emocionado ao ser investido presidente de Galicia. Con moita fineza referiuse ás vaguas de Fraga e tamén como vía a autonomía neses momentos. E falounos, a Carme e a min, dos esforzos e os soños da súa xeración para conseguir a autonomía e tamén o difícil que fora a súa vida e a dos galeguistas que no franquismo seguiran loitando polo país e pola lingua galega. Foi a primeira e única vez que lle ouvín falar de temas alleos a cuestións académicas e lingüísticas. Na tarde do 25 de marzo de 1990, deixei o traballo no ILGA para asistir ao seu funeral na Igrexa Compostela de San Francisco. E cando rematou, descendei o camiño para volver ao ILGA. Semanas despois, ao retiraron os seus efectos persoais do despacho da Facultade de Filoloxía de Mazarelos, do que gozou durante toda a xubilación, tomei posesión dese espazo para a dirección e o arquivo do Departamento de Filoloxía Galega. Na monumental Historia da Literatura investiu moitos anos para xuntar datos, consultar textos e sistematizar a materia. A súa vocación primeira foi a literaria, para logo concienciarse do valor do instrumento lingüístico na creación. Definíase como filólogo en xeral, que nunha época da vida non se ocupara de aspectos da lingua considerados en si mesmos, senón que estudaba a lingua como instrumento de expresión artística. A finais do 63, cando el non era nin lingüista nin gramático, asumiu resignado e con vontade de servizo a Galicia a redacción dunha gramática para a editorial Galaxia. Na correspondencia con Del Riego manifesta o seu desacougo con esa encarga, sabedor de que persoas que poderían redactala non quixeron arriscar o seu prestixio nesta tarefa que considerarán política e non científica. No 66 publicou a Gramática Elemental del Gallego Común, cun modelo de lingua que non é a que fala o pobo,
senón a literaria, a das persoas cultivadas. En todas as edicións, por exemplo, considera bo galego a forma popular antre, entre vai na nota, e antre porque a emprega Rosalía, pero etiquetaba como vulgarismo 40, que xa usaban Sarmiento e Pintos, e que é a forma da gramática de Saque Arce, obra con presencia constante na de Carballo. E desde a cuarta edición, por exemplo, considerou vulgar Meirande, que ten un uso literario desde finais do XIX. A gramática está redactada en castelán, que é referencia constante nunha obra en que só se describen e ilustran as diferenzas do galego con este idioma, o que explica que na cuarta edición, por exemplo, afirme que en galego pueden darse contracciones del reflexivo o recíproco se con las formas del pronome de tercera persona que representan el objeto directo. So, sa, so, sas. Ou tamén que en todas as edicións haxa exemplos con pronomes átonos que son claros castelanismos sintácticos. Con todo, a obra foi un fito na historiografía lingüística galega. Nos anos 60 e 70 era o principal instrumento para aprender gramática galega, con influencia normalizadora. Nas primeiras edicións da gramática, consideraba o galego lengua autónoma, desprendida del tronco gallego-portugués. En a revisión da cuarta, aínda o consideraba lingua de seu. No artigo sobre os dialectos do galego do 69, sinalaba que o galego portugués aparece hoxe dividido en dous complexos dialectais, o galego moderno e o portugués. O galego representa moitos aspectos o tronco normativo. Ten conservado formas arcaicas que o portugués perdeu. Despois de analizar as diferenzas morfolóxicas actuais entre estes dous complexos, sinalaba, e cito textualmente, que máis importantes son as diferencias fonéticas, que supoñen un obstáculo infranqueable para os que soñan unha unificación total da ortografía dos dous idiomas. Segundo Montero Santalla, a primeira manifestación pública reintegracionista foi na anos 75 nun artigo de xornal. Agora xa non considera o galego lingua autónoma. Por iso, no limiar da sétima edición, fala da necesidade de unha reintegración del gallego en su mundo originario. O portugués convértese en referente fundamental, o que explica que, por exemplo, na morfoloxía verbal, agora prefira dedes, etc., estes, etc., e que considere vulgarismos dea, estea, dea, deas, estea, esteas, etc. E se nas primeiras edicións da gramática se manifestaba explícitamente en contra da ortografía etimolóxica co emprego de gue, iota e xe para representar o fonema prepalatal fricativo xordo, porque o consideraba incongruente e arbitrario, agora propugna unha escrita etimolóxica co uso deses tres grafemas. Fronte a quen defendía a individualización do galego moderno como lingua non subordinada ao portugués nin ao castelán, a proposta de Carballo do galego reintegrado supuña a súa satelización na órbita do portugués. Porén, non era unha adopción do portugués como lingua de cultura dos galegos, xa que a súa satelización para Santa Marina consiste nunha adecuación parcial da ortografía e da morfoloxía de maneira que se permita manter unha pronunciación galega sen demasiada arbitrariedade gráfica. Por que con 65 anos mudou a súa consideración do galego? No 73, Lapa, nun artigo contestado por Piñeiro, consideraba que nin a fala nin a literatura galegas serviran para crear o galego literario e que a única saída que tiñamos era aceptarmos o portugués literario. Segundo Montero Santalla, o artigo de Lapa foi unha sacudida na consciencia de Carballo, que vai prestar agora máis atención ás perspectivas do futuro da lingua. O influxo de Lapa parece innegable nesa mudanza. Con todo, como suxeriu Vítor Freixanes, tamén pude influir sentir que os seus irmáns galeguistas non contaban con el, o que deixaran de lle amosar a consideración que lle tiñan, o xurdiren novos traballos filolóxicos, novas demandas e novas xeracións de estudosos da lingua. Do 79 é a súa disxuntiva presuntamente ineludible que o galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán, mantra que se rexistra en moitos escritos seus dos anos 80. O galego, para el, só ten futuro como variedade satelizada do portugués ou do castelán.
xa non considera posible que o proceso de elaboración realizado nos 2 últimos séculos, onde foi fundamental o impulso dos escritores do Rexurdimento, como el mesmo recoñecera, converte o galego nunha lingua independente deses 2 xigantes. O galego, para Carballo, un anano, non tería capacidade de desenvolver o seu rexistro culto nin de elaborar modelos literarios para uso científico, administrativo ou literario, polo que tería que tomalos doutra lingua xa elaborada, dun deses 2 xigantes que o rodean. A súa defensa de que o galego moderno é variedade do sistema galego-portugués, onde se ten que reintegrar para frear a deriva castelanizadora, alicérzase na romanística universal, representada para el polo mestre Pidal, que, en palabras de Carballo, indica de xeito absolutamente paladino nas primeiras páxinas da súa clásica gramática histórica 3 romances actualmente na península. Un romance oriental, un romance central e un romance occidental, o que Menéndez Pidal, como toda romanística, chama galego-portugués. Tamén se alicerza na tradición galeguista, sobre todo en Castelao, que defendeu, di el, unha aproximación do galego ao portugués até confundirse ambas linguas. Eu nunca cheguei a facer unha manifestación tan explícita. E, noutros textos, apóiase tamén na autoridade de Murguía. É certo que mestres da gramática histórica clasificaron o galego e o portugués nunha mesma unidade, pero non é menos certo que na práctica prescindiron do galego. Mayer-Lucke, a figura da romanística do período de entre séculos, no 1901 clasificou 9 linguas neolatinas, entre elas o portugués e os seus dialectos. Isto é, galego, portugués do norte, portugués do sur, azorés, madeirés e mirandés. Resulta claro que a súa formación sobre a realidade lingüística ibero-románica non era moi profunda, nin de coñecemento directo, xa que consideraba o mirandés un dialecto portugués cando se trata dunha variedade astur-leonesa, ou que ata o ano 1925 non lle ofreceu ao catalán o estatus de lingua diferenciada do provenzal. Con todo, a súa autoritas levou a outros romanistas a aceptaren a súa clasificación e a consideración do galego como dialecto portugués. No 1904, Pidal seguiu esta clasificación de Mayer-Lucke, pero engadiu o catalán como 10ª lingua románica e cambiou o termo de Mayer-Lucke portugués por galego-portugués e o de rético por ladino ou reto-romano. Ata a década de 1970, durante casi 50 anos de romanística científica, a presenza do galego nos manuais de referencia reducíase prácticamente á mención da incuestionable fase medieval galego-portuguesa e algunha mención para situalo ben como dialecto do portugués, por motivos xenéticos, ben como dialecto español, por motivos políticos. A romanística ignoraba o galego pola xeral ausencia de investigación sobre ese suposto dialecto portugués. O Lexicon der romanistischen Linguistik, que se empezou a editar no 1988 e que se converteu no referente da romanística actual, consagrou a existencia da lingua galega no volumen 6.2 de 1994, que se abre con 8 entradas do galego a que seguen as 40 entradas do portugués, pero estando ben diferenciados os 2 idiomas. Na segunda metade do XIX, galeguistas relevantes como Antonio de la Iglesia ou Murguía defendían a identidade das linguas galega e portuguesa. Segundo Carme Hermida, de la Iglesia afirmaba que de traducirse ao galego unha poesía portuguesa habería tan poucos cambios que pasarían desapercibidos. Para Murguía, o galego tivera un completo desarrollo en el portugués, que non é outra cosa que el gallego literario. Consideraban que eran o mesmo idioma, pero non insinuaron ningún lusismo ortográfico. De la Iglesia mantivo unha postura etimolóxica, verbo da grafía do xe, e aí remataba o seu achegamento á ortografía portuguesa. Murguía, nos poucos textos en galego que lle coñecemos, nin sequera adotou ese criterio. Como sinalou González Seoane, esas invocacións son un recurso retórico co que reivindicar o valor e a dignidade da lingua e así subliñar a importancia do galego como berce dunha moderna lingua de cultura. Por outra parte, Elías Torres, nun traballo sobre cultura portuguesa e legitimación do sistema galeguista, tentaba mostrar como nas bases do galeguismo ocupa, desde os seus inicios,
Un lugar preferente ao reintegracionismo cultural e a ameaza do político, como alicerce da legitimidade de existir e reforzo da propia identidade e da soberanía cultural. O reintegracionismo usado como recurso retórico de legitimación. Fronte ao castelanismo de Sánchez Albornoz, Castelao manifestáballe nunha coñecida carta o desexo de que en Galicia se fale tan ben o galego como o castelán, e a vez desexaba que el gallego se acerque e confunda con el portugués, de modo que tuviésemos así dos idiomas extensos e útiles. Isto é así, pero tamén en páxinas de algún dos libros de Sempre en Galiza podemos ver como Castelao proclama a independencia lingüística do galego respecto do portugués e do español. Nun análise da ideoloxía reintegracionista, Xavier Cordal señalaba que o proxecto legitimador do reintegracionismo martela as citas de Antón Villarponte, de Castelao e doutros, mas esquece o paradoxo de que casi ninguén entre as elites do galeguismo deu o paso de escribir en portugués. Levo 50 anos embarcado, 50, na tea de Penélope da nosa cuestione de la lingua, desde a primavera do outono do 71, en que asistín ás primeiras clases de lingua galega de don Ricardo, que tivera, don Ricardo, un papel decisivo na normativa da Academia. No mesmo curso 71-72, na materia de lingüística xeral, fun alumno de Ramón Lorenzo, un dos autores do Gallego 1, pioneiro método de aprendizaxe do idioma en que o Instituto da Lingua discrepaba en algúns puntos da normativa académica. E no curso seguinte, no 72-73, fun alumno de don Ricardo, de Ramón Lorenzo e de Constantino García, cando no Instituto xa traballaban no volumen segundo do método. Na primavera do outono do 74, integreime no Instituto da Lingua Galega, no proxecto do Atlas Lingüístico Galego, e desde aquela, e ata hoxe, ademais de recoller e estudar o galego oral, participei en traballos de codificación en que o Instituto andou á procura da olorosa pantera da que se sente o recendo en todo o dominio lingüístico galego. A comezos do século XIV, en De Vulgaria Eloquentia, en latín, Dante Alighieri buscou o vulgar ilustre nas falas populares das rexións e das illas de Italia e tamén nas súas linguas literarias. Comparou ese vulgar ilustre cunha pantera que deixaba, según Dante, o seu perfumo en todos os bosques e prados, en todas as cidades de Italia, sin deixarse ver en ningures, porque en ningures tiña a súa gorida. Con todo, podía sentirse máis ese perfume, ese recendo, nunhas cidades que noutras. A pantera da que se sente o recendo nas fragas e soutos, nas vilas e aldeas de Galicia e tamén das comarcas extremeiras do Val do Ellas, ten tres esteos fundamentais: a fala viva, depurada de castelanismos, a tradición literaria medieval e contemporánea e o portugués, sobre todo para o enriquecemento do léxico culto. Parafraseando a Méndez Ferrín, esa lingua literaria, ese vulgar ilustre, ten que ser radical e puro, sen castelanismos, e asemade popular, e útil para a comunicación da cultura moderna. Desde a primeira edición da súa gramática, don Ricardo andou á caza da recendente pantera nas fragas das tres coroas do Rexurdimento, Rosalía, Curros e Pondal, sobre todo na fraga literaria de Rosalía. En menor medida, tamén a buscou nos outos de Castelao, Manuel Antonio e Amado Carballo. Nos anos 80 tratou de cazar esa pantera coa súa concepción máis ou menos ambigua do galego portugués, cando se converteu no referente indiscutible do movimento reintegracionista de Galicia. É innegable que estamos perante unha figura da nación que, como el mesmo lle dixo a Carmen Blanco, toda a miña vida estivo consagrada ao meu xeito, por suposto, non ao xeito dos demais, a traballar non pola Galiza autonómica, que é un conceito dunha limitación circunstancial moi concreta, senón pola grande Galiza utópica, se se quer, que constituía o ideal dos homes que foron os meus mestres. Saúde e patria da lingua.
Moitas grazas, profesor Fernández Rey. Lembramos que, como dixen ao principio, estas intervencións publicaránse, como é habitual, no boletín da Real Academia Galega, e seguramente máis extensas, máis demoradas, máis documentadas, con notas, bibliografías, etc. É dicir, invito a todos os presentes e a todos os que nos escoitan tamén a través do streaming a esa lectura. A figura e a obra a que a Academia dedica o Día das Letras Galegas é un referente no que podemos e debemos seguir traballando alén da celebración da efeméride e o ano da homenaxe. Os estudos, a divulgación da obra do profesor Ricardo Carballo Calero, a lectura e comentario dos seus textos debe continuar. Estamos seguros de que será así en foros académicos, nas escolas, nas aulas universitarias, no asociacionismo cultural, etc., porque, afortunadamente, o Día das Letras Galegas, que no ano 1963 comezou sendo unha actividade case que reducida ao ámbito académico, e hai algúns académicos que participaron activamente naqueles actos e que nos acompañan tamén, pois hoxe trascende de nós. É unha celebración, afortunadamente, na que participa o conxunto da sociedade e mesmo vai máis alá das nosas fronteiras. En América, nos centros e sociedades galegas, en Europa e no resto de España, ali onde hai galegos conscientes da significación da súa lingua e da súa cultura, celébrase esta efeméride proba da vitalidade da nosa cultura. As novas tecnoloxías da comunicación permitíronnos este ano unha difusión sen precedentes. Multiplicamos audiencias non só no eido educativo, senón no conxunto da sociedade dentro e fora das nosas fronteiras, en conexión tamén con espazos do hispanismo e a lusofonía. Nesa dirección estamos a traballar conscientes de que unha cultura é fundamentalmente un espazo de comunicación no que nos socializamos, no que nos recoñecemos e sobre o que construímos o futuro na medida en que nos comunicamos e nos abrimos ao mundo. Habitamos un novo tempo, somos universais, cidadáns do século XXI, non porque necesitemos depender de outros, senón porque elaboramos un produto exixente e de calidade no ámbito da cultura e noutros ámbitos que son tamén cultura. Somos universais porque queremos e sabemos estar no mundo, que é a contemporaneidade. Hai tempo que neste aspecto as fronteiras desapareceron. Debemos saber aproveitar esta nova realidade e exixir dos nosos poderes políticos, económicos, mediáticos, un apoio decidido para esa difusión que nos fai máis ricos. Nestes días onde volve discutirse a utilidade dos idiomas e alguén quere reducir a cuestión a termos cuantitativos e excluíntes, a Real Academia Galega reivindica o uso e a presenza da nosa lingua en todos os ámbitos, como fixeron os precursores das Irmandades da Fala, os precursores da xeración Nós. Uso e presenza tamén no ámbito educativo, en todas as materias, sen excepcións, pensando moi especialmente nas novas xeracións ás que debemos dotar de ferramentas e espazos de creatividade para o seu desenvolvemento, que é a aposta pola modernidade. Neste punto, a Real Academia Galega iniciou contactos coa Euskaltzaindia e máis co Instituto de Estudos Cataláns para abrir un debate sincero e interesar ao conxunto da sociedade española nun patrimonio que quixeramos que se considerase común. Un patrimonio, as linguas de España que reivindicaba o poeta vasco Gabriel Aresti, que nos compromete a todos e do que todos debemos sentirnos parceiros e orgullosos. É algo no que estamos traballando e agardemos, estamos seguros da boa resposta dos compañeiros cataláns e vascos. Este ano é un ano especial, un ano extraordinario, por fora do ordinario. Malia os moitos estudos que se fixeron e publicaron, malia as moitas intervencións e declaracións que houbo arredor da figura e a obra de Carballo Calero, estamos seguros de que moitos aspectos quedan aínda sen debater ou merecen seguir sendo debatidos en próximos encontros que a Academia se compromete a continuar na medida en que a sociedade civil actúe e se comprometa, sen que iso quere decir que o próximo ano
2021, que será tamén un ano difícil, non poide estar dedicado a outra figura das nosas letras. Será unha decisión da Academia. Os edificios fanse con achegas diversas e sucesivas, ningunha definitivamente cerrada, todas sumando. Como nos ensinaba o dibuixo de Castelao, no edificio cabemos todos. Don Ricardo soñou unha Galicia moderna, solidaria, aberta ao mundo, dona do seu, soberana e comprometida cas súas propias decisións, galegas e galegos dun novo tempo e un novo século, irmáns na gran familia histórica da lusofonía. Esa era a súa aposta estratégica. Mais, alén de posicionamentos lexítimos, que debemos respectar para seguir reflexionando sobre eles, compre advertir tamén que o noso futuro está na nosa capacidade para producir discurso, realidades científicas, culturais, empresariais, tecnolóxicas, económicas, artísticas que interesen no mundo dentro e fora das nosas fronteiras. Pois esa é a nosa maneira de ser universais. E máis procurando atopar espazos de actuación común que aviven a nosa enerxía, como o bimbio que non se abaixa por máis que empurre a treboada. Grazas a todos os presentes pola asistencia. Como presidente da Real Academia Galega, levanto esta sesión extraordinaria. Moitas grazas. Ata aquí o plenario extraordinario que a Real Academia Galega dedica a don Ricardo Carballo Calero como a figura a quen dedicamos o Día das Letras Galegas deste ano 2020. Antes de despedirnos e unha vez levantada a sesión, e antes de convidar a todos os presentes a cantar o himno galego, quixera volver dar as grazas ao presidente da Xunta de Galicia pola súa presenza, un ano máis, e convidalo a decir unhas palabras, dada a imposibilidade que este ano houbo de celebrar un acto institucional dende o goberno galego na memoria de don Ricardo, como se fixo outros anos. Con carácter excepcional, pois, este ano pedimoslle ao señor presidente unhas palabras antes de cantar o himno galego. Moitas grazas, señor presidente. Señoras e señores autoridades, agradezo ao presidente e ao secretario da Real Academia e as académicas e académicos que a conforman o acerto de facer en dous actos sucesivos, como se fose un punto e aparte, pero na mesma folla, o acto da propia Academia e o acto do Goberno de Galicia que sempre fai para honrar a figura que cada ano a Academia encadra no Día das Letras. Saudamos dunha forma especial e afectuosa a doña María Victoria Carballo Calero e os seus fillos que nos honran coa súa presenza. Autoridades, señoras e señores, antes de nada, gustaríame tamén enviar unha afectuosa aperta ao profesor Xesús Alonso Montero, o que lle desexamos unha pronta recuperación. É unha mágoa que non poda estar hoxe aquí con nós nun acto no que damos cumprimento ao mandato que inspirou no xa afastado en 1963 a proposta de celebrar o Día das Letras Galegas. Tratábase entón de recoller o latexo material da actividade intelectual galega. Pasou o tempo, mudaron as circunstancias, Galicia recobrou a súa liberdade e a nosa lingua consolidada nunha posición legal e institucional que se engade ao patrimonio inmenso de afectos que sempre tivo. A festa da palabra deixou de ser unha cerimonia na que brillaba un facho tenue de esperanza para converterse nun espello que reflicte o latexo de un país que fala consigo mesmo e cos demais povos cunha voz inconfundible. O facho brilla cada vez con máis forza e nin unha pandemia vai a ser quen de apagalo, aínda que nos estea a condicionar as nosas vidas. Proba disto é a configuración deste acto e que esteamos a celebrar o tradicional 17 de maio nun 12 de decembro. Unha anomalía que dá fe dunhas circunstancias adversas, pero tamén da teima
por non deixar de celebrar un acontecemento fundamental no noso calendario. O propio Ricardo Carballo Calero sufriu no seu entorno familiar o golpe dunha pandemia que sumiu aqueles tempos na incerteza. A vida de Carballo houbo de se expelir axiña pola morte da súa nai a causa da coñecida gripe española cando ele era un neno de 8 anos. Galicia e o resto do mundo enfróntanse hoxe a unha situación semellante que require medidas resoltas, liderado institucional e solidaridade cívica. Non é un bo antídoto, non obstante, cancelar acontecementos como o que hoxe nos reúne neste Paraninfo da Universidade de Santiago. Todo o contrario. Os povos precisan desa encrucillada, dunha forza extraordinaria, dunha forza interior que reside en sentimentos que se expresan con palabras, palabras que xuntas artellan unha lingua. En poucos idiomas como o galego se confirma a idea de Homero de que as palabras son aladas. Esas as permítenos resistir mellor o que sucede e preparar mellor un futuro, sen dúbida, esperanzador. A celebración, polo tanto, non é superflua nin prescindible. Necesitamos máis que nunca proclamar que a nosa lingua nos proporciona unha forza adicional, unha unidade máis estreita, unhos afectos máis intensos. Ao redor da biografía do galego que homenaxeamos nesta data, gravita unha pregunta que pode formularse igualmente en relación con outros persoeiros da súa xeración. Como conservaron a esperanza? Que resorte lles impediu renderse diante dunha realidade chea de negras sombras, ben explicada polos anteriores académicos? Situándonos no período histórico no que Carballo Calero se incorpora a gran corrente do galeguismo, os proxectos de rexurdimento semellaban ilusións cultivadas por un cenáculo reducido de pioneiros. Por máis que Alfonso Rodríguez Castelao dixera «Nós temos fe no noso pobo», e moi logo o noso pobo terá fe en nós, por diante desa xeración galeguista entendíase un deserto, no que era difícil albiscar a terra prometida. A vida de don Ricardo é pródiga en amarguras, porque na cárcere ou na inhabilitación pasou parte do seu tempo, certamente moito tempo ingrato. O galeguismo de entón repite o mito de Sísifo, obrigado a empurrar a rocha montaña arriba, para ver despois como se precipitaba cara ao abismo no medio de guerras civís e dictaduras. Os galeguistas de entón semellaban o mítico Prometeo castigado por roubar o lume para darlle a humanidade, sendo neste caso a lingua o lume e a humanidade os homes e mulleres de Galicia. Prometeo segue penando a súa condena, Sísifo continúa soportando a súa pesada carga, mentras que ese galeguismo que nace da penumbra triunfa e reflíctese na Galicia de hoxe. Formamos parte dun mito auténtico que ten un percorrido que depende da vontade do noso povo. Como salienta na súa biografía sobre Ricardo Carballo Calero, Pilar García Negro, el defínese como galego universal, a Galicia como célula de universalidade, a Galicia que Vicente Risco considera un mundo está presente no pensamento do noso humanista. A idea dun país dotado dunha cultura que se espalla e non admite ningunha reclusión está ben presente no seu discurso de ingreso nesta academia, en 1958. Nesa peza fermosa e fonda, Rosalía de Castro é presentada como un cume elevadísimo da cultura europea. Tamén o foi, por certo, a escritoria que durante tantos anos converteu o caserón da Real Academia Galega da cidade bella coruñesa nun dos epicentros da vida cultural de Galicia, de España e de Europa. Nese recinto que na actualidade alberga o Parlamento das Nosas Letras, doña Emilia Pardo Bazán daba forma a unha obra que tivo e aínda ten dimensión internacional. Hoxe trasladamos ese Parlamento ao Paraninfo da Universidade de Santiago de Compostela, onde Carballo Calero impartiu, como se acreditou, docencia. Moitísimas gracias, reitor, por esta cesión temporal.
Carballo Calero non se conforma con facer da autora de cantares galegos a gran intérprete do noso, senón que a sitúa no Parnaso europeo como unha ponte máis entre o noso país e os demais povos do vello continente. Nese estudo temperán, Rosalía de Castro é unha voz europea que fala galego e incorpórase ao canon cultural que define o ser máis íntimo de Europa. Dicilo nun ano en que tanto Galicia como o conxunto de España sufrían o illamento dá fe do valor e do compromiso do erudito que hoxe celebramos. Hai outro aspecto dese galeguismo universal que merece ser salientado. Os forxeadores de idea de Galicia vían en Europa diferentes modelos a seguir. Irlanda, un deles, tamén Holanda, e igualmente Bretaña, retratada por Alfonso Rodríguez Castelao en As Cruces de Pedra e por Álvaro Cunqueiro en As Crónicas de Xotrand. Carballo Calero repara na Europa máis próxima, representada por Portugal. Loita por un reencontro cun pobo irmán do que nos afastan ventureiros acontecementos e o que nos achegan afectos nunca esmorecidos. Máis alá de controversias eruditas sobre os formatos ortográficos, entre outros, a intuición de don Ricardo anticípase con acerto os nosos tempos. Falamos dun home que foi primeiro en moitas cousas. Ocupa a primeira cátedra, como se dixo, de Lingua e Literatura Galega e convértese en adiantado dos vencellos de Portugal e Galicia, na actualidade reforzados grazas á pertenza ao proxecto europeo. As súas ideas lograron crear unha conciencia que xa ten un feliz reflexo legal. A lei para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía é coñecida como a Lei Paz Andrade de 2014. Permite que haxa máis de 4.000 alumnos de portugués en Galicia. Está vixente, ademais, un memorándum de entendemento coa República Portuguesa e cabe lembrar igualmente que a instancias de Galicia, España, ten ingresado na comunidade de países de lingua portuguesa. Existe un amplo legado de Ricardo Carballo Calero. Están os seus estudos, a súa poesía, os seus ensaios, a súa novelística e a súa capacidade oratoria. Contamos, ademais, cunha herdanza viva depositada nos seus alumnos e discípulos, algúns deles presentes aquí, empezando polo presidente Víctor Freixanes. Todos eles testemunhan un desexo pedagóxico afastado de calquera tentación doutrinaria. Axudou a criar galegos e galegas libres, que propician unha cultura e unha lingua libre. Seguindo esta senda, o Goberno de Galicia ten como eixo desta legislatura a potenciación da transmisión interxeneracional do galego no seu das familias e a vivencia da lingua na mocidade. Os dous grandes asuntos. Señoras e señores, mencionaba anteriormente a figura da mitoloxía que simbolizan inquedanzas e areias humanas. A mitoloxía de Galicia, en cambio, está formada por persoeiros que pertencen ao mundo real e construíron a realidade na que os galegos vivimos hoxe. Fixérono con palabras. Palabra a palabra, fixeron este país noso. As que pronunciou e escribiu Ricardo Carballo Calero teñen un lugar destacado na gran obra colectiva que é Galicia. Mais nada, moitas grazas. Gracias, presidente. Grazas, presidente. Agora, antes de cantar o hino galego, veu un recordatorios. O profesor Carballo Calero, como se recordaba aquí, ingresou na Academia o 17 de maio de 1958 cun discurso sobre Rosalía de Castro, que era unha das súas devocións. O discurso que a resposta de don Ramón Otero Pedrallo titúlase Contribución ao estudo das fontes literarias de Rosalía e está a disposición de todos os presentes aí fora nunha das mesas para que poidan leválo impreso, nunca se era unha edición impresa, para que poidan leválo. De todos modos, procuremos manter as distancias ás que a situación sanitaria nos obriga, igual que nos obriga tamén en cuestións de tempo.
Eu repetir as grazas a todos os presentes, os académicos asistentes, á familia de don Ricardo que nos acompañou, tanto a María Vitoria, a súa filla, como aos seus dous netos, José Ramón e Pablo, que aquí nos acompañan, as autoridades todas. Teremos unha próxima oportunidade de presentar esa correspondencia con Ramón Otero Pedrallo e Carballo Calero no Parlamento de Galicia, unha iniciativa da Academia do Parlamento que agradecemos, e pola miña banda presentar nada máis que darlle as gracias ao reitor da Universidade, porque, como dixen ao principio, pero repito agora, esta casa é moi importante na biografía de don Ricardo, e a continuación cantaremos o himno galego acompañados pola gaiteira Yasmina Farhani Luaces, que nos dará entrada a todos nós. Gracias, Yasmina, pola túa xenerosa colaboración.